Esta é Carla. Este é Fran. Dous rapaces cheos de soños e ilusións que cada amencer despertan con ganas de comenzar de novo. Rapaces que se atopan con obstáculos, que cometen erros, pero que poden darlle a cada día a posibilidade de converterse no mellor das súas vidas. Porque interactúan. Ríen. Porque se enamoran. E senten. A ver, papás, que diferencia atopades entre eles? Ninguna. Non! Lembrade que o mundo depende dos nosos soños. E ás veces, para cumplilos, é necesario volver a empezar. Disfrutando da nosa cultura. Perdoa. Da nosa identidade. Hola, bo día, que tal? Das nosas diferenzas. Bo proveito. Nosas igualdades. Da vida. ¡Vamos! ¿Comenzamos de nuevo? Thank you.
humano, pois isto acabouse vos. Non foi sin tempo. Vos pensade que van a entender algo do corto? O que? O que? O corto? Todo? E xa vos dixen que había que mirar os planos, a luz, os tempos, que coincidira todo, todo. Vamos, o que se di, facelo ben. Home, tampouco pode ser tan complicado. Só hai que fixarse na vida dos dous rapaces. Van quedar abraiados. Bueno, hai moito detalle de Dios que vai a pasar desapercibido. Bueno, bueno, pero os compañeros son especialistas. Ou non vedes como todos os días fan os xeroglifos do Medrano? Xa, pero isto é máis complicado que buscar o sete en raya ou as sete diferencias, eh? Pois agora xa foi. Nada, nada, tranquilas. Teño unha pedazo de idea para o curso que ven. Estén pensando en coller o barco, poñerte a ti de serea, a ti de capitán Pescanova, os nenos pululando como fanecas e ir caras mirandas, e que vexo. Veña guapa, hasta outra. Ata logo. Pois a min gustame, eh?